Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes. Imos ca información nesta xornada de xoves, día 2 do mes de outubro, na radio e na televisión municipal de Cerceda. Esta fin de semana se celebra Cerceda Tapea, xa comeza mañán venres e se prolonga ata o domingo. Deso falaremos tamén. Este sábado hai unha edición de sábados de baile. Falaremos de teatro. Este domingo hai teatro para todos os públicos e tamén aínda queda algunha plaza para aqueles que queiran renovar o DNI en Cerceda. O escritor cercedense Ramón Vilar presenta na xornada de mañán o seu novo libro na comarca de Ordes, en concreto en Ordes. Falaremos da viaxe a Salamanca e Zamora e os arredores. O Concello organiza unha nova viaxe, en este caso de 5 días. Tamén o Concello de Cerceda reforza o programa de envellecemento activo. Haberá unhas xornadas de micoloxía a finais deste mes. A ITV de Maquinaria Agrícola tamén estará a partir da semana que ven en Cerceda e recordamos que estamos aínda en prazo para aquelas persoas que queiran xustificar as axudas para escolarización. Nos deportes, estamos a xoves, xa sabemos o calendario deportivo desta fin de semana, donde comenzan a xogar tamén novas, en este caso, novas edades, novos grupos de fútbol e, por último, en canto tempo para mañán, seguimos con tempo anticiclónico e con presencia de algunha brétema canto máis a costa. O Concello de Cerceda organiza en colaboración con varios establecementos de restauración e cafeterías do noso Concello unhas xornadas de degustación de tapas que van a ser mañán venres día 3, sábado e domingo desta fin de semana. En concreto, vai a comenzar mañán venres ás 7 da tarde. Dende as 7 da tarde ata as 10 da noite, mañán venres se poden degustar tapas en varios establecementos do Concello. O sábado, o mediodía, dende as 12 ata as 3 da tarde e pola tarde e noite de 7 a 10 da noite e o domingo de 12 do mediodía a 3 da tarde. O precio por tapa é de 2 euros. Ese é o precio pola tapa e os locais participantes son a Taberna, a Estación, o Estanco en Meirama, o Parque, o Tío Pepe, a Tella, Golán, Morriña, o Panadeiro, Café Bar Orlando e Café Pallas. As persoas interesadas en participar, ademais de degustar destas exquisitas tapas, poderán tamén obter premios a través dos rascas con premios sorpresa e tamén a participación nun sorteo no cal se pode entrar presentando un cartón selado en 3 dos locais participantes. O sorteo levarase a cabo ao longo da semana seguinte do evento, é dicir, a semana que ven, e publicarase a través das redes sociais e tamén na nosa radiotelevisión, facendo entrega ás persoas premiadas o venres 10 de outubro ás 8 da tarde no Salón de Plenos do Concello. Poden participar ou poden encontrar, en este caso, nos cartéis que xa están expostos nas redes sociais e tamén nos propios establecementos, poden atopar as tapas e os locais que participan. Así, a modo de información, que tapas poden encontrar? Pois entre elas hai algunhas de tacos de carrilleiras raxo con salsa de queixo, cachopín de rubia galega, bacallao con patacas ao sal, arroz con albóndigas, pulpo a feira con puré, aliñas de polo ao Perú, tostas de rixóns con queixo, pan bao con perdiz en escabeche, picetas con crocante ou tosta de centola, entre outras. Estas son unha pequena porcentaxe das tapas que poden atopar. Todo elo esta fin de semana en Cerceda Tapea. Este sábado que ven, decirlle que se recupera a actividade de sábados de baile despois do parón durante o verán. Esta actividade será no edificio do Museo do Moucho, no local social de Cerceda, este sábado de 7 da tarde a 10 da noite. Estará o dúo Marineda amenizando a tarde e noite para aqueles que queiran disfrutar do baile, da socialización, da boa compañía e da diversión. Este sábado, día 4, sábado 4 de outubro, sábados de baile no local social no Museo do Moucho a partir das 7 da tarde ata as 10 da noite co dúo Marineda.
Máis adiante, o sábado 18 deste mes de outubro, estará o dúo Mar da Vila. No mes de novembro haberá dúas actividades máis de sábados de baile, ao igual que no mes de decembro. Este domingo hai teatro musical de homenaxe a Antonio Fraguas, que está previsto que se fixera a semana pasada e pasouse para este domingo. A obra Canta, Miña Pedra Canta, música e literatura oral con Xoán Curiel e Charo Rita. En Canta, Miña Pedra Canta, pónselle música a algunhas cantigas do Cantigueiro de Cotobade, obra de Antonio Fraguas. De feito, o título tómase dunha cantiga recollida moi preto da casa do autor. Será este domingo, día 5, ás 12 do mediodía, no Auditorio Municipal de Cerceda, apto para toda a familia, con entrada gratuita. O xoves da próxima semana, día 9 de outubro, ven a Cerceda unha unidade móvil da Policía Nacional para realizar a renovación do DNI no noso concello e tamén o pasaporte. Se pode pedir cita na Policía Local de Cerceda, na planta baixa. Así que o 9 será o día xoves 9 cando se poda renovar o DNI en Cerceda. A modo de información, voltarán a estar o 3 de decembro en Cerceda para facer este trámite. Falamos agora do escritor cercedense Ramón Vilar Landeira, que continúa coa presentación do seu libro. Moncho Vilar sigue coa presentación da súa nova obra Nos estamos ben, non? Despois de presentalo en Carballo e tamén no noso concello en Cerceda, agora fará o propio mañán venres día 3 no Museo do Traxe no campo da Feira de Ordes. No acto estará a presidenta da Mancomunidade de Ordes, Susana García Gómez, tamén o escritor e director de Espiral Maior, Fernán Bello, xunto co propio Ramón Vilar. A obra xa se pode mercar nas librerías de toda Galicia. Nos estamos ben, non, é unha obra que, publicada por Espiral Maior, contén preto de medio cento de textos que unen xornalismo e literatura. Ramón Vilar Landeira, nacido en Rodís no 73, licenciado en Filoloxía Galega pola Universidade de Santiago de Compostela, xa foi redactor na Voz de Galicia no Faro de Vigo e dirixiu o diario digital Vieiros. Na actualidade é profesor de Lingua e Literatura. Agora falámosles de unha nova excursión que promove o Concello de Cerceda, que será a Salamanca, Zamora e arredores. O Concello de Cerceda organiza unha viaxe de 5 días a Salamanca, Zamora e os seus arredores, e que será dende o xoves 23 deste mes de outubro ata o luns 27, de xoves 23 ata o luns 27 deste mes de outubro. O precio é de 565 euros por persoa en habitación doble. O prezo incluye a viaxe en autocar, hotel, pensión completa e guía de viaxe. A inscripción abre mañán venres. A inscripción abre mañán venres día 3 na terceira planta do Concello nos servicios sociais. Se seguirá o orden de inscripción. Así que xa saben, do 23 ao 27 de outubro, excursión a Salamanca, Zamora e arredores, son 5 días e a inscripción abre mañán venres día 3 de outubro na terceira planta do Concello nas oficinas de servicios sociais. Cambiamos de tema. O Concello de Cerceda continúa co seu programa de envellecemento activo, unha iniciativa que ten como obxectivo mellorar a calidade de vida das persoas a medida que envellecen. Para iso desenvolveránse actividades como talleres de memoria, ximnasia de mantemento, formación en novas tecnoloxías, obradoiros ou xa tradicionais sábados de baile, así como a celebración de datas especiais como Antroido ou Nadal e diferentes excursións culturais. A finalidade principal deste proxecto é promover a saúde física e emocional das persoas maiores, favorecer a súa vida social e fortalecer a súa autonomía. O Concello aposta así por unha estrategia integral que combina o exercicio físico, a promoción de hábitos de vida saudables, a atención á saúde mental e a participación social. En este caso, tamén Cerceda colabora co Sergas a través de 2 programas de especial interese para a veciñanza maior. O programa de Aloumiños, que é un programa
de Xanela Aberta á familia. Trátase de iniciativas que buscan acompañar as persoas, reforzar a súa saúde e mellorar o seu benestar no día a día, co obxectivo de que ninguén se sinta só ou desatendido, especialmente no ámbito rural. No conxunto destas accións, o Concello de Cerceda reafirma o seu compromiso cunha sociedade máis activa, participativa e solidaria. A ITV de Maquinaria Agrícola vai estar aquí en Cerceda, nos aparcamentos superiores do Parque Acuático, no Acevedo. Dende o día 9 ata o día 21 de outubro se pode pasar a ITV de Maquinaria Agrícola en Cerceda. Estarán pola mañán e pola tarde. Se alguén quere pedir cita previa, pode chamar o teléfono 981 92 80 80 ou a través da súa páxina web www.sicitv.com no apartado de cita previa. Falámoslles agora de unha xornada de micoloxía. O Concello de Cerceda organiza unha xornada de micoloxía no mes de outubro. Concretamente, o sábado 25 deste mes de outubro, o Concello organiza esa xornada de micoloxía que será o luns, ou mellor dito, que será o sábado 25 de outubro. E o prazo para anotarse abre o próximo luns, día 6. O luns que ven, día 6, abre o plazo para anotarse nesta xornada de micoloxía que será o sábado 25. Tamén ou teñen que anotarse a través dun formulario que atoparán na páxina web do Concello. Única maneira de anotarse é nese formulario que atoparán na páxina web do Concello de Cerceda, www.cerceda.org, e o luns abre o plazo para anotarse nestas xornadas de micoloxía que ten gratuito, pero ten as plazas limitadas. Tamén estamos nos últimos días para que aquelas persoas ás que se lle concedeu as axudas municipais para a escolarización, para este curso escolar, pois teñen de prazo ata o próximo día 13 de outubro para xustificalas. Son 150 as persoas ás que se lle otorgou estas axudas para libros de texto, material escolar ou vestuario básico, e no caso de que queran xustificalas ou teñan que facelo, teñen que achegarse ao rexistro do Concello na planta baixa da Casa Consistorial, ou, se queren, poden facelo pola sede electrónica. Deben de presentar os documentos xustificativos do gasto realizado, é dicir, as facturas. A partir de aí xa poderán cobrar esta axuda. Se teñen algunha dúbida, poden chamar ao teléfono 981 68 60 68, que é o teléfono de servicios sociais. Xa nos deportes, estamos a xoves, xa sabemos cal é o calendario deportivo da fin de semana dos nosos equipos, algúns deles que comenzan a competición. En canto á terceira categoría, ou primeira categoría Galicia, en este caso falamos do Queixas, que é o equipo que temos máis arriba. Na primeira Galicia, o Queixas vai se enfrontar na casa o Calo. O partido é o domingo ás 5:30 da tarde no campo da Revolta. Queixas, Calo, domingo ás 5:30 no campo da Revolta. En canto á terceira Galicia, temos tres equipos: Vilasantar, Atlético Cercedense. O partido é o domingo ás 5 da tarde en Vilasantar. San Martiño recibe na casa o Abellá o domingo ás 4:30 da tarde no campo do Roxo. Pola súa parte, o Rodís tamén xoga na casa, Rodís Teixeiro. O partido é o domingo ás 5 da tarde no campo das Tinajas. Comeza o fútbol femenino nesta fin de semana, que en este caso xa é fútbol 11. Como novedade este ano, o equipo femenino vai a xogar fútbol 11, o ano pasado era fútbol 7, agora fútbol 11, federado na terceira división galega de fútbol femenino. En este caso, o primeiro partido é fora da casa, Xuventude de Crendes, Atlético Cercedense femenino. É o partido o domingo ás 12 do mediodía en Meangos. Os xuveniles do Atlético Cercedense xogan na casa Oza Xuvenil Atlético Cercedense. O partido é o sábado ás 6 da tarde no campo de Antigua Leima na Coruña. Os cadetes comenzan a liga na casa Atlético Cercedense Cadete San Tirso D. O partido domingo ás 12 do mediodía no Roxo. Os infantís aínda non comenzan, si comenzan os alevíns, e o farán na casa Atlético Cercedense Alevín, Atlético San Pedro. O partido é o sábado ás 12:15 no Roxo.
Tamén comenzan os Benxamíns, Atlético Cercedense Benxamín, Arteixo B, o sábado ás 10 da mañán no Roxo. E os prebenxamíns tamén comenzan a Liga, Atlético Cercedense Prebenxamín, Montañeiros. O partido é o sábado ás 11:10 da mañán tamén no Roxo. No fútbol de veteranos, na segunda división de veteranos, hai un Paiosaco Cerceda o sábado ás 8 da tarde no campo da Porta Santa e un Atlético San Pedro San Martiño o domingo ás 10 da mañán en Iñás. E na segunda B de veteranos hai un Coirós Rodís o domingo ás 11 da mañán no campo da Cortella. En canto tempo, aínda durante o venres, durante mañán, persistirá a influencia anticiclónica con ventos de componente oeste que deixarán, en este caso, zoas, especialmente canto máis a costa, con posibilidades de brete. Mas o resto da xornada os ceos estarán prácticamente despexados con algunha nube de tipo medio alta que non deixarán ou que deixarán, en este caso, que o sol siga sendo protagonista. As temperaturas seguirán sendo agradables ou incluso máis que agradables durante o día, pola tarde e noite refrescarán. En canto os ventos seguirán soplando de noroeste que serán frouxos en xeral. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Nada máis, gracias pola súa compañía. Mañán voltamos, saúdos na radio de Marisol Rodríguez, en a televisión de Manuel Eirís, en a redacción e quen lles falou, Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.